hoxe en Galicia quedamos e mañá quedamos na provincia da Coruña. Hoxe en Galicia quedamos e mañá quedamos en Santiago. Hoxe en Galicia quedamos, mañá quedamos en Lugo. Hoxe en Galicia quedamos e mañá quedamos en Ourense. Hoxe en Galicia quedamos e mañá quedamos na provincia de Pontevedra. Hoxe en Galicia quedamos e mañá quedamos en Santiago.